Se alguna vez subiches a un castro galego e sentiches que as pedras te miraban, non era a túa imaginación. Dinos vellos que debaixo da terra, en palacios de ouro e cristal, viven os mouros e as mouras. Non son xente coma nós, son seres máxicos que construíron as mamoas e os castros nunha soa noite, cargando coas pedras na cabeza mentres fiaban o liño. As mouras son mulleres de beleza prodigiosa, con longos cabelos dourados que peitean con peites de ouro á beira das fontes. Ás veces, deixanse ver ao amañecer, ofrecendo tesouros a quen teña a sorte de atopalas. Pero coidado, os seus tesouros son probas de valor. Unha moeda de ouro pode converterse en carbón se es egoísta. E un anaco de carbón pode ser o ouro máis puro se tes o corazón limpo. Cando vexas un arco da vella tocar un castro, recorda, as mouras están aireando o seu tesouro. Non intentes robalo, só admirao, porque o verdadeiro poder dos mauros non é o ouro, senón o segredo da terra que gardan dende o principio dos tempos.